A Fundación Monte Castrobe, xunto con varios concellos do Salnés, organizarán o primeiro torneo feminino de golf. A competición terá lugar no campo de golf de Meis o domingo 8 de marzo, coincidindo co Día da Muller Traballadora. E o que tratamos é de visibilizar, en un día como de reivindicación, que é o día do 8 de marzo, a participación das mulleres tamén no ámbito do deporte, en concreto no mundo do golf, non? Hoxe me pasaban unhas estadísticas da participación femenina e vemos que tamén no mundo do golf é inferior ca dos homes nos distintos ámbitos, nas distintas categorías. En Galicia, as golfistas ocupan o 30% do total dos xogadores de golf. Este campeonato tamén ten como obxectivo animar a que máis mulleres se sumen a este deporte. A verdade é que se poida facer este ano un torneo no que estén implicados todos os concellos do Padroado e que poida ser un torneo que poida dar máis visibilidade ao que o papel da muller no mundo do golf. Pensamos que é unha gran oportunidade de animar a outras mulleres a participar tamén en actos como estes. A idea deste torneo xurdiu dentro das iniciativas da nova directiva do Monte Castrobe para dotar a Fundación de actividades sociais. O torneo dividirase en dúas categorías e repartiránse diversos premios. Dentro deste torneo vai haber como dous torneos, un de 9 ollos e outro de 18 ollos, onde vai haber premios primeiro, segundo e terceiro para as distintas categorías. Neste torneo, como é a primeira vez, vai haber un obsequio de benvenida para todas as participantes, vai haber tamén unha merenda para todas as participantes e unha serie de agasallos, aparte dos trofeos que se van a entregar. O torneo tamén conta co apoio da Federación Galega de Golf. El haber venido hoy aquí, el que me hayan invitado, me parece importantísimo, y tener el primer campeonato femenino de la mujer trabajadora en este campo ha sido una iniciativa importantísima. A inscripción do torneo é gratuita. O único requisito é contar xa cunha valoración de handicap. As interesadas poderán apuntarse a través da web do propio campo de golf.